Bueno, aquí estou con todas estas caixas de cartón. Obteñas de diferentes sitios, pero sobre todo de onde compro os alimentos. En ecolóxico e local, no mercado da terra. Así que case todas son caixinhas de boas iniciativas, que tamén está ben lembrar. Do Rincón del Segura, Vía Cebolla, envasada en Neufri, pois todo así. E aproveito estes cartóns para cortalos das caixas que están máis sucias e que non me valen para outra cousa. Cortos e utilizos para cando fago os bancais. Bueno, neste non se ve, vese aquí. Separar do chan, en vez de poñer unha malla plástico como doito facer a xente para illar o bancal do chan, pois poño o cartón. Ali vese tamén que vais descompoñendo co tempo, pero bueno, polo menos retén un pouco e separa o que é o suelo daqui do bancal. E nada, a utilidade principal do cartón é eso, illar do chan e que non me escorregue a terra, porque senón a terra fuxiría polos furadiños que hai, sobre todo na parte baixa, que este terreno ten moita inclinación. E para facer os bancos fixemos furado na parte alta e abaixo metimos terra e pedra para levantalo, e así a terra non escorrega toda para baixo, sostenñena os cartóns. Logo co tempo sosterá a propia vexetación e as propias raíces. Pois, por exemplo, nestas caixinhas de froita onde plantei as plantas que van rastreiras polo chan, a caixa por baixo de froito ten listóns e polos furadiños colaríase a terra para baixo e o cartón evítame que se vaya. Despois xa sosterán as raíces tamén destos. Estos son cabaciños ricos. Mais, preguntaredes vos por que non cortamos esa silveira, ese toxo. Pois unha, porque nos dá unha protección do vento de nordés. Ali está a praia de San Xurxo ao fondo. E o vento ven do nordés, a propia silva resiste moi ben o vento e tapa o nordés. E dúas, porque todo isto dá flor. Fixadevos a silveira como está. Que bonitas. O que chamamos mala herba non o é. Non é máis que vida alrededor de nós, que atrae as abellas, atrae un montón de fauna auxiliar. Incluso as máis pequeniñas de todo, que poden pasar desapercibidas, cumplen algunha función. Canta máis biodiversidade, mellor. Seguro que hai algún tipo de bolboreta ou algún animaliño que se alimenta desta pequeniña. Así que aquí fica. Con esta luz fermosa por detrás, vou vos contar o que vou facer agora. Teño os tomates aí un pouco estancados, nesta terra pobre, sen entitorar, están un pouco abandonados. Parece mentira porque é unha das cousas que máis me gusta, pero teños abandonados. Entón, quería agora entitoralos e atalos ben, aproveitando que xa saquei as cañas das fabas que xa empezan a secar. Bueno, para que non saiba que é entitorar, pois entitor é alguén que che mantén recto, non? E poñerlles paus e atalos aos tomates para que medren en recto para arriba, non caian, soporten o seu peso, aproveitar mellor o espacio. Pois co titor vas atando, o tomate vai aguantándose en vertical e vas tendo ramallos de tomates polos laterais en vez de telo bifurcado facendo unha rede que sería máis inaccesible, ocuparía máis en horizontal. O tomate non invirte en botar novos fillos, senón en botar o froito e en medrar para arriba e botar máis froito. Vou vos ensinar os tipos de cañas que teño. Esta é unha caña de bambú. É moito máis forte, non sei se se ve. Distínguense, bueno, a planta do bambú ensino vos un día como se distingue da caña normal de aquí. Os dous son invasores, pero o bambú ten moitísima máis resistencia e en vez de ser todo redondo ten unha cara un pouco plana. E bueno, isto é imposible de partir, a ver se me poño, igual o rompo, pero moi difícil. E esta é caña normal, ten moita máis peluxe alrededor. É totalmente redondiña, totalmente, e bueno, isto é moi fácil de partir. A astilla todo é super fácil de partir, é moito máis endeble.
Que pasa? Que esta é moito máis accesible, atopo en calquera parte. E o bambú é máis difícil de conseguir. Eu como non compro nada, que todo o apaño, bueno, pois utilizo as dúas, pero cando quero, por exemplo, un tomate que teño máis xeitoso, como este, que está moi torcido, pero está bastante grande, retoñando ben, e quero que me aguante ben, voulle poñer bambú. Non teño moitas de bambú, así que aproveito para as miñas plantacións favoritas. Hola, señor cabalo. Xa estes almacenadas, estas case todas son das favas, pero algunhas tiñas guardadas. Hai que ter cuidado porque eu agora iba a clavar esta na terra e hai un pobre caracoliño dentro. Aí está o pobre, mira. Mira, iba a soterrar. E o pobre iba a quedar aí atrapado. Mira, que cousiña, un caracoliño bebé. Desos que me comen todas as leitugas. Pobriño. Bueno, vou no lanzar un pouco lonxe para que non me veña a comer os tomates. Ala, ala vas, bonito. E agora xa o podo clavar na terra. Xa o podo clavar na terra sen matar ningún caracol. Fixadevos que normalmente lles quito todos os fíos, esta estaba de atar favas, pero esta ainda ten un fiiño para aproveitalos. Os fiiños que me quedan nas cañas sempre os ato con lazada para despois poder quitalos. Estos estaban das favas e agora van valer para os tomates. Así non hai que comprar fío novo. Sempre utilizo fío de caña, liño, caña, moliño ou cousas biodegradables. Ou trozos de sábana 100% algodón tamén. Cando xa non valen, pois usan para facer trapos ou para atar as cousas. Hai xente que utiliza pinzas de plástico. A ver, son reutilizables, pero non sei. Eu non quero gastar os cartos nunhas pinzas e menos de plástico. Podendo utilizar cousas que teño ou que podo comprar tamén son baratas, como o fío de cáñamo, que tamén podo reutilizar se tes un pouco de cuidado. Porque sí que é fácil, cando vas quitar as favas ou os tomates, cortar chin, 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 chin e tirar co fío, pero podes aproveitar. Eu sempre intento cortar os trozos un pouco longos para que me dean para outra vez. Fixados, que esta caña está moi rota. Está super mal cortada. Acabo de rompela máis, esta caña, pero cando se cortan para utilizalas é mellor co fauciño ou co que fagades cortar en diagonal, porque despois é máis fácil de clavar na terra. Mentres que se a partides ou a cortades así, isto desfiaña pola propia estrutura do bambú, abren varios trozos como se fora un artefacto de pesca e ao clavalo na terra se abre en vez de ir a clavarse profundo, entón é mellor cortalas sempre en diagonal. Fixadevos, está cortado en diagonal co fauciño. E así é moito máis fácil de clavar na terra, sen que rompa. Xa entra. Parece unha tontería, pero se xa as cortas así cando as vayas a apañar aforras traballo. E agora vounos atar. Pero antes de atalos vou ir revisando para quitarlles os retoños, ves? Para que o tomate creza para arriba, en vez de medrar en horizontal e botar ramallos, hai que ir quitándolle. Fixadevos. Aquí, todos estos retoños. Algúnha xente chamalle nas axilas, porque como axila o tomate entre talo principal e as polas que lle salen laterais. Entón quitamos todos estos retoños. Agora ainda son moi pequeniños, pero cando medra son máis grandes e pode ter, claro, botar fillos e que sexa outra cabeza e ter varias cabezas, logo bifurcarías en dous. Así evitamos eso e medra cunha sola cabeza para arriba. Bueno, non sabedes o importante que é andar con botas na horta. Eu empeñeime a andar nos tenis para ir logo camiñar e os calcetins traio os altos para tapar os nocellos que non me pique ningún bicho. A ver, que non é que lle teña fobia, pero non me fai gracia. Vale, pois algo me picou por aquí e pica que non vexo, non podo parar de rascar. Alivia moito o llantén. E fixadevos,
Dicíame ante unha amiga que veu de visita a horta por que non quitaba todos esos ramallos. Xa vos dixen que algúns para protexer do vento, pero é certo que teño malas ervas por todos lados. Pois agora este llantén vai me axudar. Plantago menor creo que se chama. Lingua de ovella. Porque partímolo un pouco para que solte savia. Arrefrégase directamente por onde pica. E alivia moito. Hai outras plantas que o fan, pero esta teño aquí a man. Quería contarvos que, para entutorar, collo un fío algo máis largo do que precise, para logo poder reaproveitalo e quitalo fácil, cruzo e, en vez de facelo aquí, que se escorrería para baixo, sempre encima dunha rama, así cando ate o titor non se vai para baixo. Entón cruzo aquí, fago un 8 para que non lle aprete, un 8 así, que quede unha doblez, e ato ao titor. E ao atar, sempre lle fago unha lazada para que logo sexa fácil de desanudar se quero reaproveitar o fío. Cando o tomate medre, pois volverei a atar por encima de outro ramallo, por exemplo aquí. Agora medrou pouquiño, entón ata que medre máis non o apretarei. Así evita que teña tanto estrés por momento cando ven o vento, aparte de medrar dereitiño, cando lle ven o vento, pois vaise mover así, pero non pode ir máis para lá. Xa acabei os fíos reutilizados, así que cortei desta bobina, e xa teño un montón cortados, así un pouco longos. Agora, mentres os entitoraba, decateime dunha cousa. Este tomate que quedou aquí medio abandonado porque está camuflado coa melisa, se vos fixades, está raquítico en relación con estos, que son moito máis altos e están medio medrados. E por que foi? Pois porque non o podei. E fixadevos, a ver se aprecia, que aquí ten varias cabezas. Unha por aquí, outra por aquí, outra por alá. Os tomates hai que quitarles as cabezas. Agora dá moita pena, porque xa non se sabe cal é a cabeza principal. Pero se quero que medre para arriba, en vez de estar medrando ao ancho como un arbusto. Vou apoiar aquí sobre este tomatiño para que vexades como asasino ao da baixo. A ver, tomatiño, agárrame o móvil. Agárrame, hombre, Dios, vai estar cheo de area. Vale, pois por aquí vou elexir unha cabeza e quitarlle as outras. A ver, piriquí, tararí, que te vi, voulle quitar esta fora. Xa o agradecerá. Se morre, pois morreu, pero senón non iba a dar nada. Teño agarimo, pero tamén quero tomates. Este agora xa está podadiño, ten unha sola cabeza, ainda ten aquí un fillo, vamos quitarlle fora. E o ramallo que lle quitei daqui, que era tan grande como el, pois claveino aí. Aí está. E igual sobrevive. Non creo, pero aí na terra mollada, entre as leitugas, tiña un oco, pois claveino, que ás veces dun fillo nace outro. Como me di a miña tía boa, que ela sempre os clava, ás veces nacenlle. Este xa o podo entitorar agarrando cun fillo, xa é un solo pau para arriba, agora medrará para arriba. Agora xa teño todos entitorados. Hoxe xusto foi o día no que comezaba o verán, supoñíase. A ver, estáse fresquiño, que estou en manga corta, tamén estou traballando, senón igual refrescaba. Pero, son as 9:30 da noite, fixadevos que aquí xa se nos pon o sol nesta ladeira, nos dá totalmente a sombra. Cada vez os días van ser máis longos. Dentro de 2 días é San Xoán. Estou emocionada, aínda que ainda non me deron o permiso de queimas. Pero non foi un día especialmente de verán. A verdade é que o tempo anda loco, non sei se é o cambio climático ou que temos un microclima local ou que, pero amaneceu chovendo moitísimo. O sea, todo é super atípico. Aquí din que ata 40 de maio aínda a abella leva o saio, ou no 40 de maio a abella quita o saio. Pero este ano as vellas aínda andan co saio. Eso quere decir que o tempo non é normal. Así que, os cultivos tamén están un pouco atrasados. Pero por outro lado venlles ben tamén a choiva. Eu como plantei máis tarde por mor do Covid, pois venlles ben. Adeus!